No Pazo do Sulloa, en Esposén de Ribadavia, entregáronse o día 7 de maio os premios Bacelos de Prata, que na súa 8ª edición foron concedidos a 2 adegas de colleiteiro da denominación de orixe Ribeiro. Os premiados don Elisa Collarte e don Alfredo Alvarado Pires recolleron cada seu bacelo de prata de mans do conselleiro de Educación don Xesús Vázquez Abad e do fiscal superior de Galicia don Carlos Varela García. Nos queremos preguntar que valoración fai do feito de que aquí, en Esposende, celebremos todos os anos un acto para dignificar a lingua galega extramuros da literatura e o feito de que, a segunda pregunta, se vayan incrementando cada ano máis o número de etiquetas en galego. Bueno, a valoración é totalmente positivo, desde logo unha louvanza o traballo que ven realizando a Asociación Álvaro das Casas e, por suposto, a calidade e o recoñecemento do que supoñen os bacelos de prata. A valoración é totalmente positivo, entendemos que a marca Galicia vai unida ás súas señas de identidade. Esas señas de identidade están conformadas, polo suposto, pola nosa lingua, pola súa xente, pola nosa gastronomía. Nada mellor que misturar precisamente os nosos caldos ca nosa lingua. E penso que iso é un elemento que vai promover precisamente o recoñecemento fora de Galicia dos nosos caldos. E, ademais, penso que debe de ser tamén a partir das propias xente o impulso que se lle está dando a nosa lingua. Pois moitas gracias, don Xesús, pola súa presencia e tamén pola colaboración que nos presta a Secretaría Xeral de Política e Lingüística, que depende do seu departamento. Moitas grazas e, como sempre se di, sempre pouco se axuda. Moitas grazas. Se etiquetar en galego é rendible, porque se etiquetan en galego é que así é. En todo caso, díganos, para todas aquelas adegas que ainda non nos fan, que razóns hai para que secunden o exemplo da adega? Para que se faga. Sí, efectivamente, nos levamos a unha experiencia larga, moi longa, e, bueno, empezamos a co galego, porque somos galegos, as terras son galegas, ou conocemos algo de historia, foi unha loita a correr dos siglos, para facernos coa terra, hoxe a terra sendo nosa, e, bueno, seguimos falando o galego. Por que o galego? Porque pensamos, e ademais é verdade, nos promociona a nivel do que somos, de gallegos, nos promociona cos nosos produtos, e vamos, temos que ir a isto. Os que non fan teñen que facelo, ou debíamos facer todos, os produtos, alá onde vayan, ainda que vayan a China, pois se reconocen. A min ocórreseme agora facer unha reflexión. Cando un chega a unha cafetería, a un restaurante, e se chega aos andeis, observa que os licores, coñás, champáns, whiskies, vodkas, están etiquetados en idiomas de cada seu país. En cambio, moitos que consumen este tipo de licores non fixeron nunca esta observación. O que valoran é a calidade dos produtos. O que a mí me chama a atención é que aínda siga existindo un prexuízo lingüístico en algúns adegueiros que asocian os seus viños e os mercados onde queren chegar coa oportunidade de utilizar ou non o galego. Algúns din non utilizamos o galego porque nós queremos estar en Madrid cos viños ou mandalos para fora. Un adegueiro como vostede, que opina cando escoita unha opinión que eu me atrevo a decir que é pouco reflexiva como esta? Bueno, eu penso que o viño é o fiel reflexo do seu terruño onde se produce, porque, de feito, a treixadura non sería o mismo a que se elabora en Galicia que a que se elabora en Valencia, pode ser treixadura igual. Entonces, se nós a maiores usamos o idioma galego, que ademais é o seu pai, para identificar ese produto e vender ese produto, pois, lógicamente, teremos un gran valor engadido. A parte que é a nosa responsabilidade e é o noso placer, pois, tal como nos sentimos, por herencia, por nosos avós, por todo eso. Bueno, a cuestión de que os prexuicios, pois, hombre, eu penso que a persona que se precia, que sabe o que bebe e que sabe o que lle gusta, pois non lle importa non entender o que poña se non entende galego, dá igual que sea chino, japonés, madrileño ou catalán. A cuestión é defender a nosa terra, o noso terruño, que é o que produce ese preciado ouro do que tanto nos sentimos orgullosos.